Preocupación no sector bateiro galego. Só 9 dos 50 polígonos de bateas permaneceron abertos estes días para a extracción de mexillón debido a un novo episodio de toxina lipofílica, a coñecida marea vermella. A toxina chegou con forza afectando a un porcentaxe do 82% dos viveiros, mantendo completamente pechadas as bateas de Muros e Noia, Pontevedra, Vigo e Baiona. Apenas 2 polígonos en Ares Betanzos, 6 en Arousa e o de Camariñas puideron seguir traballando. Segundo o Intecmar, 3 especies de fitoplancto tóxico están a provocar esta situación, que aínda está en fase ascendente. Advirten de que o pico aínda non chegou e que a recuperación pode tardar semanas nas zonas interiores das rías e ata meses nas exteriores. O sector admite que está afeito a estes episodios, pero neste caso súmase outro problema. Non hai vendas nin para fresco nin para a industria. Algúns bateiros afirman que este ano o mexillón tiña pouca carne e iso estaría a fundir a demanda. Con todo, o sector mantense nunha situación de incertidume, agardando que a toxina comece por fin a descender.